benvidos a Santiago Si. Vou facer algo que penso que non fixen a todo agora en todos estes programas, que é non presentar o convidado. Benvido. Como estás? É que claro, estaba pensando onte antes de facer a entrevista e dixen, é que non necesita presentación, e penso que aí xa me dá a primeira pregunta. Que sinte José Manuel Piñeiro, Super Piñeiro, o saber, ou que sinte unha persoa mellor incluso, o saber que todo o mundo, e vou dicir en Galicia, estou acotando demasiado, que en Galicia non necesita presentación, todo o mundo sabe quen es ti, ou polo menos o que fas ti. É curioso porque esa historia eu creo que só son consciente nos últimos 2 anos, é dicir, nunca me chegara... Nos últimos 2 anos? Sí, non me chegara a plantexar isto hasta que, bueno, pues algunhas persoas así do medio, recordo un día Chema Purón, ¿no? Sí. Productor de grandes artistas que fixo cancións para desde el Puma hasta Nana Muscuri, e Lucía Pérez, etcétera, e el mesmo. E me decía, Piñeiro, tú eres consciente da marca Super Piñeiro? Me decía, pois, dixenlle, non moito. Dice que iso é dificilísimo de conseguir, é dicir, que todo mundo, para ben ou para mal, saiba quen eres, é dicir, eso a nivel audiovisual e tal, iso é importantísimo. Que penso que solamente hai dúas persoas, bueno, é como moi obvio, non? Sodes as dúas caras dunha moeda, sodes Galloso e Mesti. Sí. O sea, sodes dúas persoas que vos colocamos en calquera punto de Galicia, Sí. E non necesitades decir, hola son, sei que moitas, sei non, todas as veces por educación, cando te presentas ti dices quen eres, Sí. pero outra parte xa sabe quen eres. Sí, e é un fenómeno curioso, é dicir, curioso, bueno, moi agradable, porque, bueno, se estás nos medios, xa sabes que tes unha exposición pública permanente, total e absoluta. Hai veces en que non fuches así moi consciente de eso, non? Despois, sí, cando pasan uns anos daste conta de que hasta para salir da casa tú non podes salir, hombre, podes salir en chándal, podes salir como che dé a gana, non? Sobre todo porque aquí non hai un cuore. Efectivamente. Pero sí que e isto que non sone por favor a pedantería nin a nada, pero sí que estás sendo observado as 24 horas do día, en canto sales da porta para fora, o que fas, como vas vestido, con quen vas, onde asistes, se vas a un hotel, pois examínate se é caro porque é moi caro, se é barato porque que cutre, se estás comendo, que comes. A min pasábame, sabes que son un tipo que me gusta estar acompañado normalmente, pero que vou moitas veces solo, pero fíxeno toda a vida, non? Entón, de repente, pois voume, que sei, o Corte Inglés a comer, e vou solo, e vou á parte aberta onde está todo o mundo, e alguén me decía, hombre, pero Piñeiro, non che preocupa que podan decir, joder, Piñeiro non terá amigas e amigos con quen comer e está comendo tristemente solo. Digo, non, é que moitas veces apetéceme comer cun periódico, como fago na casa, a veces, cando estou solo, pois co telexornal diante, non me preocupa. Pasouche algunha vez, escoitei yo unha vez a Ana Belén, que dicía que ela que peor levaba da fama era a sensación cando chegaba a un sitio, estaban a falar dela como se ela non estuvera diante. Sí, o sea, sí. Pois é máis baixa, pois é máis alta, pois a vexo máis gorda, vexo... Eso así. E dicía Ana Belén, nesa entrevista, dicía, é que me sinto, cando pasa eso, síntome como se fora transparente. Eu se escoito unha conversación interveño nela, Sí, teño no lado, están falando de mí, saludo, sempre, inda que non me teñan saludado, digo, hola, como están? Por lo menos, que sinta, é o mesmo que fago, cando, non sei, pasa moitas veces nos aeroportos, non sei por qué, de repente tú entras e fanche fotografías, non? Entón, eu estou encantado de que me fagan fotos, pero, hombre, o único que pido, pero para poder posar un pouquinho, o único que pido é que me digan, oye, importa que facémonos unha foto e entón non sales con cara de leite fervido, sales estupendamente. Máis que nada, porque hoxe en día, cos móviles, esa foto pode estar automáticamente en todo o mundo. E, sobre todo, o que non consinto é que fotografíen a persoas, sean familiares, amigas ou que sea, que van ao meu lado, que non teñen por que salir en ningunha foto. Entón, eu o que fago sempre, cando me fan unha foto sin pedir permiso, eu automáticamente saco o meu móvil e fago unha foto para que se den conta, únicamente para que se den conta, e entón a xente reacciona dicindo,
carai, Claro. non costaba nada decir, Piñeiro, facemos unha foto, eu fago miles, non me salvo, non, eu non salgo de noite, pero se salgo de noite non me gusta facer fotos, porque eu que non bebo, e é verdad que non bebo e non sei que, pero ás 3 da mañá a cara que tes non é para facer fotos. Sudaches, Un horror. brillas, no. Un horror. Eres tan profesional que me deixaches aí en riba da mesa o material para comezar a entrevista de verdade, non? Porque hoxe Piñeiro veu falar Do seu libro. Veu falar do seu libro, e neste libro hai moitas fotografías. Sí. Eu sei que ti tiveches, isto non é que fora a primeira oferta que lle fixeran a Piñeiro e Piñeiro se sumase a ela. Eu lembro xa hai anos, un día que che atopei, que ibas a comer con alguén dunha editorial para ver a posibilidade dun libro, Sí. que ao final eso non saiu, quedou aí. Houbo varios contactos. Non era o momento. Non era o momento. Non era o momento. Houbo varios contactos de Sí. diferentes formatos de libros, ata que de repente Hércules convénceche en sacar este de Piñeiro a Super Piñeiro, que é unha, eu diría que é unha biografía, unha fotobiografía. Esa é a palabra, sí. Sí, porque realmente eu sempre digo que é un álbum de fotos comentado, é dicir, son 250 fotos de toda a miña vida e que reflicten momentos desde a nenez ata agora mesmo, non? A raíz de, casi foi así un pouco, vendo fotos, acordábame de situacións, de momentos, de historias, e entón, pois, funlle dando forma. E é verdade, conseguiu no Hércules porque me deixou total libertad para facer o que eu quería facer. É dicir, eles si tiñan claro que querían facer un libro comigo, un libro sobre min, e eu lle propuxen a idea, dixe, bueno, pois podemos facelo así, desta maneira, pois que sea moi fácil de ler, que sean capítulos moi cortiños para que a xente poda lelo na cama, como digo eu, en 3 follas antes de dormir, como quedou de pornográfico na cama e 3 follas. Sí, na cama bueno. 3 follas. Pero estaba a ver, espera un momento, non, védelo un pouco lonxe. Esa é moi bonita esa foto, Estás moi guapo nesta esa foto. Esa foto é preciosa, é dos meus 15 anos. Pero eres o precursor dos hipster, o sea, hai algo máis moderno. Era un Loden que me fixo miña nai. Fixeste túa nai? Sí, moita da roupa que eu lucía, polo menos a todos 16, 17 anos. Pero se pode ser máis moderno que Xosé Manuel Piñeiro nesta foto. É que me perdón, non te vou chamar Super Piñeiro. No, por favor. Non, o Piñeiro secas, ou como queiras. Pero se pode ser máis moderno que tiene esta foto. Pantalón semiacampanado que se levaba daquelas, Loden, en fin. No, hai fotos moi bonitas e teño moito cariño porque miña nai, como moita xente saben, era modista e en Allariz. E entón, bueno, pues, facíame roupa e eu encargáballe roupa. Eu cheguei con un poncho, recordo, con 18 anos, que eu creo que só tiñamos Rafael e eu. Rafael e máis ti. Sí, porque eu creo que me inspirei nunha portada dun disco de Rafael en México ou algo así, que iba con un poncho, e un día vin unha tela de non sei que, e dixen, ai, por que me faz un poncho, de non sei que. E ibas así por Allariz? Totalmente. Sí. E con zapatos, o que leva agora todo o mundo, bueno, joder, zapatos con un pouco de alza, de plataforma, de non sei que, eso se o levei eu con 17 anos, o sea... Como foi o proceso de facer a escolla? Porque isto que din de cando morres pasa toda a túa vida nun minuto pola... Sí. Supoño que sería un proceso similar, non? A ter toda a túa vida en milleiros de fotos, porque aí hai unha escolla ata estas 250. Podes creerme que en algún momento, porque moitas están digitalizadas xa, pero hai moitísimas que están impresas. Hubo un momento que o salón da miña casa era eso, toda a miña vida espallada polo chan. Claro. E eu buscando fotos e digo, e esta, non sei que... E parabaste, seguramente quedabaste de repente nun momento... Bueno, cantidad de veces, e de chamar a veces, pois, algunha foto que eu non tiña, pois, a miña familia, as miñas irmás e tal, dicir, oye, tú recordas algunha foto que eu tiña de... Logo, despois de Supoño que isto tamén axudou como a reforzar os lazos, non? Totalmente, claro, porque, hombre, é curioso, miña nai, despois de publicado un libro, un mes ou así despois, cando xo lera e non sei que, dixo, mira que hai un montón de cousas que eu non sabía da tua vida. Que non sabía... Claro, porque eu na casa estuve en tempo, pero salín moi cedo, é dicir, aos 11 anos, aos 10, pues, como conto no libro, pues, estuve no internado do seminario de Ourense, despois nos Maristas de Ourense, logo fun a Valencia con 13 anos, a Cheste, dai ao País Vasco, do País Vasco a Coruña, da Coruña a Ourense, Ourense a Santiago, é dicir, hai un periplo importante.
en que vas a casa únicamente nas vacacións. Entón, bueno... E despois tamén che digo a túa nai, cando chegas a fin de semana, non? E de repente a casa para comer con ela, pouco lle interesa se viches a María Teresa Campos na toxa. Ela o que lle interesa é comiches, non comiches, estás frío, estás máis delgado. Sí, porque, hombre, todas, como digo eu, todas as nais de xente que está nos medios, imagino que a ti che pasará tamén, son nais da Pantoja, como digo eu. É decir, sus niños son los mejores, son maravillosos, tal. Bueno, isto é de nai e ten que ser así. Además, nesta semana que estamos na semana do Día da Nai, é dicir, ten que ser así. Deixa-me dicir unha cousa. Semana do Día da Nai. Claro. Non quero decir máis, hombre, pero a min pareceme un regalazo porque trae un CD, eso xa o contamos despois. Ainda por riba ven música e libro. Pero, se sodes vos fillos... Pois... A que nai galega non lle fai ilusión este libro? E a que fillo? Tamén podes aproveitar que a excusa de regalarlo a vosa nai... Sí, porque hai moitos... Cambiando de tema, mira que me encontro eu co que chamo sempre os nenos de Atilano, os nenos de Supermartes, que agora pois tendes 20 e tantos anos, sí, 40 e tantos, bueno, 30, non sei que, tal, pero que agora paranme moito pola rúa, cousa que non facían cando eran adolescentes porque lle daba máis vergonza ou esas cousas que un ten, non? E entón agora sí que me para moito e dice: "Oe, Piñeiro, crecín contigo, eu nacín contigo, eu vin os Supermartes, vin non sei que, tal, non?" E me imagino que lle poderá facer gracia pois fotos que aparecen aí tamén eso da época de Supermartes, coa cara de Atilano. O máis bonito do libro é que o libro non comeza en Supermartes. No. Porque o libro está moi ben titulado De Piñeiro a Super Piñeiro, pero tampouco o fin do libro é Supermartes. No. Supermartes é un capítulo máis. Un capítulo moi importante na tua vida, sí. Profesionalmente foron 14 anos e non teño máis que palabras de agradecemento, de cariño, de que me deixaran, de me deran a oportunidade de facer Supermartes. Conta unha cousa que me contaches a mí unha vez e a min pareceme como moi chamativo, non? De como entender a televisión. Se me equivoco, te ibasme correxindo en todo. Creo que a historia foi cando ia sair Supermartes, Reixa non tivo a idea de empapelar Galicia, sí, coa miña cara. Coa túa cara. Sí. O sea, un rapaz que non coñecía ninguén, sí. De repente Galicia ve a súa cara. A promoción naquel momento foi brutal. A promoción, moi innovadora. Sí, totalmente. É dicir, a promoción de... Eu digo que hai un antes e un despois de Supermartes na historia da televisión en Galicia. E é así. E podo rebatirlo a quen queiras. É dicir, primeiro por a cor. É dicir, con Supermartes chegou a cor, a alegría. É dicir, ver a xente de todas as idades. A mí si me dis. Desde 18 ata 90 anos, cunha visera do Supermartes, bailando merengue nun plató de televisión. É dicir, eso... E iso non é mérito meu, Pero que siguen as viseiras. Claro. As viseiras siguen polos campos galegos. Sacan as moitas veces Touriñán ou a veces Roberto Vilar e tal, ainda sacan a viseira de Supermartes. E é verdade que se conseguiu algo importante e foi unha promoción da cal eu estarei agradecido eternamente da produtora CTV, non? Porque a mí non me conocía ninguén, máis que a xente de Ourense, porque, bueno, aparte da miña faceta de profesor e de pedagogo e de orientador, presentaba por moitas cousas, pero ali, moi local en Ourense. E de repente empapela en Galicia comigo cas primeiras azafatas e tal, e cunha promoción, además unha promoción moi bonita que fixeron, gravámola aquí en Santiago de Compostela e que era eu paseando pola rúa e unha voz en off de Gonzalo Failde que decía: "Chámase Xosé Manuel Piñeiro, non o conoce non sei que, de repente vai entrar nas súas vidas porque se vai convertir en Super Piñeiro." Todo isto sin que aparecese para nada o programa, ninguén sabía de Supermartes de nada, o sea, e isto estuvo, pois, non sei se 15 ou 20 días antes de empezar o programa, co cal había unha expectación e había, despois houbo de todo, empezou o programa e houbo de todo, desde xente que lle pareceu maravilloso hasta brasa. Contalo, leña al mono hasta que hable, o sea, contas que tes guardado o recorte dun xornal. Teño guardado de moitos xornais, incluso de xente que é moi amiga miña agora que me puxo a parir directamente nos primeiros programas, inxustamente, pero vamos, a parir, e eu guardo todo, o bo e o malo, e bueno, de todo se aprende. Pero non eres rencoroso. No, para nada. Mira, o querido e recordado José Luis Albite, non? Eu creo que Albite deume brasa, pero vamos, leña,
sin parar, ata que nos coñecimos en persoa. E en cando nos coñecimos en persoa, que terminamos, eu non sei, vaciando unha botella de licor café, foi unha tarde desas memorables e tal, despois escribiu unha das páxinas máis bonitas que a mí me dedicaron, cando el coñeceu o que había detrás do personaxe, non? Pero tamén me dixo, Piñeiro, o día que non falemos de ti, estás morto. É dicir, ten esos, mentras falemos de ti, inda que sea para poñerte a parir, eso significa que estás triunfando. O día que ninguén fale de ti, ese día podes volver ao ensino porque isto acabouse. Pero non se acabou porque temos aquí o libro de Piñeiro, a Super Piñeiro. Contén un CD que ahora imos falar del, está editado por Hércules Edicións, e podese atopar en... Eu espero que en todas as librerías, claro, é dicir, si non este tan sinxelo... Como pedilo, é claro, dicir, aprendan a facer sí, isto, sí. O sea, non teñen por que ter todos os libros en librería, chegan ali e din, quero o libro de Piñeiro, canto tardas en traermo? 2 días? Bueno, pois 2 días, pois xa sabes o que tedes que facer, ir hoxe ou mañán como moito. Non levas comisión, Non levo nada, pero te podo dicir unha cousa, sí. Pero teño o meu anaquiño metido no interior do libro. Deberías ter algo máis que un anaquiño, e isto non é un peloteo barato. Hai unha páxina importante do libro dedicada á radio, e eu sempre digo que na radio hai persoas moi importantes. Hai 3 moi importantes, e unha eres ti, outra é Sevi Martínez, o que eu lle chamei Barreira toda a vida, pero é Sevi Martínez, que continúa na Radio Galega, e outra é Gloria Ferreira, Doña Ermitas. É dicir, fostes 3 persoas tan generosas comigo, que fixestes, vos facíades os programas realmente. Eu repartía xogo, pero vos facíades os programas. É dicir, isto é así. E aprendimos moito, pero non quero que fales de min nunha entrevista. No, pero falo de algunha xente que foi moi importante na miña carreira profesional. E na radio, fostes vos, é así. A ver, Sevi, Gloria, bueno, tamén pola parte que me toca, aprendimos moitos 3 con este señor. Tamén aprendín eu. Música, maestro, a música forma parte da túa vida, e máis, case fuches primeiro cantante, cantautor, non sei se che gusta a palabra showman. Showman, gústame máis. É a que máis me gusta. Eu así cos colegas, sempre para rirme de min, sempre digo vedette. Vedette? Sí, sempre digo vedette. Eu a veces emprego, con permiso de todos os actores e actrices, digo titiriteiro, que é unha palabra que me gusta moito. Había unha palabra para as mulleres que non era en tono peyorativo, que utilizaba o meu pai, o que adoro, e desde o ceo me manda boas vibracións sempre, que decía... As rapazas sempre decía danzantas. Danzantas? Claro, e é moi bonito, dito por el, con moito cariño. Pero a mí non me soa pexorativo. Danzantas, as túas danzantas. O sea, eso era, dito por el, era cariñosísimo. Como moi de Ourense tamén, debería ser, moi de Ourense. Fálame deste CD, porque aproveitaches, ti aproveitas a menor ocasión para cantar. Sempre. Porque o pasas moi ben. Sigo facendo, é dicir, nun momento gravei discos, nunca con interés de ganar cartos, que nunca ganei un peso, absolutamente nada ca venta de discos, sempre foi o comido por o servido, dicir, tiven xente en cada momento que decía, oye, facemos un disco, Piñeiro, digo, faino ti o que ganes pa ti, é dicir, de verdad, nunca foi motivo así lucrativo. Pero o que si fago é gravar cancións agora, cancións para a tele, fundamentalmente, para a radio. Agora, además, como é moi fácil, mandar a todo o mundo desde o ordenador e aí vai. E eu que fago? Gravar cousas, por exemplo, gravar o Millo Verde. Millo Verde de Xosé Afonso é unha canción que eu cantaba na Universidade Laboral de Ourense no ano 75 co meu grupo folk. Grupo Folk Eidos, que formei ali cos meus alumnos e tal. E foi a primeira canción que... Perdón que che vou interrumpir. Atendede a isto. Universidade Laboral, anos 70, Grupo Folk, Millo Verde... Claro, esa imaxe que vos normalmente non coñecedes de Xosé Manuel Piñeiro é que está aquí. Claro, isto do que fala este libro. Eu cantaba as cancións de Benedito, Viviano, de Miro Casabella, de Fuxan os ventos, a quen coñecín no ano 74 nun concerto casi privado que nos deron para alumnos da Universidade Laboral da Coruña e tal, e quedei absolutamente entregado á causa galega e á música galega. Despois contaxeime dos cantautores vascos, porque estive no País Vasco, e claro, para min o culmen foi poder cantar con Kepa Junquera, de repente unha canción, Choría, unha canción vasca preciosísima,
que non está no disco porque con Kepa gravámola para a televisión, non a gravamos para editar, e ademais, bueno, pues por respeto a él, que non chamei para pedir autorización e tal, pero está por aí, está colgada en YouTube e tal. Entón, o que fago é gravar cancións que a mí me apetecía moito. Hombre, un popurrí de Juan Pardo eu tiña que gravalo necesariamente. Juan Pardo, eu cantei a Juan Pardo no ano 70 e pico na Universidade Laboral de Cheste, diante de 5.000 alumnos, nun auditorio daquelas 5.000, o sea, así. E cantaba o... Mi madriña. Claro, o Cando ten amores en galego. En galego. En galego, porque eu ademais traducín desde sempre as cancións ao galego. Era unha militancia lingüística que teño desde que teño uso de razón. É dicir, Miña terra galega de Los Tamara, eu cantaba na orquesta, e creo, e de eso sí que podo presumir, creo que foi a primeira persoa que a traduciu ao galego, que a cantou en galego e que a gravou en galego, inda que a canción foi concebida en castellano, porque además era composta por un italiano, por Ricardo Charato, e son cousas que me apetece, e é o que sigo facendo a hora de gravar cancións, non? Pois xa sabedes, de Piñeiro a Super Piñeiro, está editado por Edicións Hércules, ou por Hércules Ediciones, contén un CD inédito e con varias cancións, como dixo el, Millo Verde, está un popurrí de Juan Pardo, Está Choran as Rosas, que é unha canción preciosísima en brasileiro. Sei que estabas aí. Sí. Bueno, que máis podes pedir? O sea, fantástico. Imos contar moitas máis cousas, como por exemplo, daquela vez, porque agora acabas de vir de México e pouco, pero daquela vez que fuches a Estados Unidos por un premio a UPAD por USA. USA. Eso é fantástico. Non se movan, facemos un pequeno parón nesta conversa e continuamos a coñecer o verdadeiro Xosé Manuel Piñeiro. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Estamos na Libraría Couceiro e preguntábame, dicíasme que máis ou menos por onde empezábamos, non? Por onde queres empezar? Ti dixeches polo Ulla, pois empezamos polo Ulla. Eu dixen polo Ulla para que te... Para que che levas a contraria. No, para que te confiases. Para que te confiases. Quero empezar por esto. Peinados top model. A ti non se che pode cambiar de sitio. Non se me pode... Cambiamos de ubicación e xa te descolocas nin de de todo. sitio, nin deixarme só. Encántame que os libros sexan máis que libros, que haya libros de todo tipo. A ver, collendo un pouco de broma, pero porque as 3 publicacións das que imos a falar hoxe son cosas como máis elaboradas, teñen un punto máis de narración. Claro, pero que os libros, hai moitos tipos de libros, e cando pensamos en agasallar cousas, pois mirade que chulo, para unha nena ou para un neno, que lle guste o mundo das top models, peinados top models, cos seus postizos, para pintar, bueno. Moi ben. Agora xa podemos... Sí. Foi moi chulo, o de peinados top models. Bueno, eu vou empezar co río Ulla, millor. Vale, e eu portome ben a partir de agora. O lendario río Ulla, viaxe desde Ulloa a Illa da Arousa. A Ría da Arousa, perdón. Entón que fai un percorrido... A ver, o río Ulla realmente... Bueno, é o segundo río máis grande de Galicia, despois do Miño. Ajá. E nace en Antas de Ulla e desemboca no Atlántico a través da Ría da Arousa. Da Ría da Arousa. Entón, o libro é interesante nun sentido. É moitísima fotografía, como podes ver, co cal vemos que hai paisaxes, a verdade que para facer percorridos ten que salir Carril, seguramente, por aí. Pois iso deixeche buscar. Seguramente, non me vou poñer agora a buscar, claro. Era o que te iba a explicar tamén. Ven por comarcas. Claro. Ao principio de cada... E a ver si... Ao principio de cada capítulo... Basta que busque para que... Ven o mapa de Galicia onde ven sinalizada a zona concreta, non? A comarca da que vai falar. O seguinte capítulo, pois outra zona. Vale. Entonces sabes... Podedes ver, vedes o mapa aquí en pequerrecho, pero vese o mapa íntegro, marcan esta pequena zona e esta zona é a que ven aquí ampliada. E entón, no interior, ven plagadiño de fotografías. A verdade é que diste, para xente que lle gusta o sendeirismo, ou isto que está tan de moda o running, non? Ou camiñar simplemente, é unha idea magnífica para
eso, para coñecer Boiro, a casa... Bueno, claro, que aparte non fala simplemente do río, fala tamén... Non, fala das zonas polas que pasa, claro. A casa do Concello da Estatua de Vallinclán, en A Pobra é Illa da Arousa, Sanxenxo, Palmeira, Vilagarcía, Vilaxoán... Ao final ibas a buscar a ver se viña Carril. Pero creo que saltaron Carril, Vilanova, a Illa da Arousa... Pois saltaronme Carril. Bueno, estamos aí pegados a Vilagarcía, Meaño, Cambados... Non hai que protestarlle para nada, porque é un traballo, a verdade, que maravilloso. Son destes libros que me sorprenden, non? Que alguén de repente vexa que aí hai algo que contar. Bueno, os autores, que son dous, un é do texto e outro da fotografía, que son Enrique Neira e Miguel Seoane, a verdade é que teñen feito xa varios traballos arredor da zona do Ulla. Ajá. O sea que son coñecedores a fondo do que falan. O lendario río Ulla, viaxe desde a Ulloa a Ría da Arousa, todo percorrido do río, que, como dicía María, é o segundo río máis longo de Galicia, despois do Miño. Xa vedes, unha idea magnífica para facer cousas agora que chega a primavera, o verán. Sair por aí de excursión. E o que traemos agora é tamén unha cousa un pouquiño especial, non? De Úrsula Géiz de Lorenzo, e os domingos un croissant, diario dun encontro coa vida, publicado por Alvarellos. A autora, Úrsula Géiz, é unha escritora moi coñecida aquí en Galicia, ten moitísima obra, pois digamos que pasou unha mala época, unha depresión, e estivo ingresada nun sanatorio, aquí perto de Santiago, e ela o que fai é un diario deses 2 meses nos que estivo ingresada. Medio que lle serviu a ela, digamos, como terapia, ir escribindo o que lle pasaba, e penso que tamén pode servir pois para alguén que, ao mellor, así, digamos, nunha situación parecida, pois que poda axudarlle, non? Di unha cousa que me chamou moita atención, que di: aquí no sanatorio podemos vivir como realmente somos. Fora o mundo é real, pero para sobrevivir temos que disfrazarnos. Dicía eu que non era tan estrano que os autores tivesen ese momento tan no que se desnudan na súa obra. Estaba a pensar en 2 casos, un moi xeral, que son moitísimos autores de banda deseñada que o que escriben son biografías, o que narran, e ás veces hai casos tremendos que dis como podes ter este momento de apertura, non? O mundo contando a túa vida, contando cousas familiares tan heavies ás veces. E despois estaba pensando no caso de Jean Cocteau, que tamén era como moi similar, que tamén Cocteau tiña un libro no que el narraba a súa estancia nun... creo que era, non sei se era nun psiquiátrico, nunha clínica de desintoxicación, non lembro moi ben. Pero sí que me chama moito a atención. Supoño que hai xente que, a ver, se estás acostumbrado a escribir e chega un momento, pois, de unha situación un pouco delicada, que ao mellor non tes esa inspiración, digamos, sobre o que acostumas a escribir, pois é un xeito como digo, de terapia. Resúltame admirable, pois Amanda Alvarellos, editora, chega Diario dun encontro ca vida, que se chama E os domingos croissant de Úrsula Géiz de Lorenzo. E rematamos con infantil, como sempre, neste caso un libriño que se titula O zapateiro no bosque, de María José Gulín Rodríguez e Antía Barba Mariño. O protagonista é un neno que se chama Xermán, e o seu avó é zapateiro. Entón axúdalle ao seu avó algunhas veces a facer zapatos, outras veces a repartilos por aí os encargos, pero de repente atópase con uns animais que falan. El vai a levar uns zapatos e hai un coella que lle fala. E que pasa? Vanlle ter que botar unha man. Xa sabes que non che conto o final nunca, senón. O zapateiro no bosque de Bolanda, que a toda agora coñecíamolos, entre outras cousas, pero por ser os pais dos bolechas, non? Nos últimos tempos. Pepe Carreiro, Pepe Carreiro, o pai dos bolechas, pero da etapa actual dos bolechas, e Bolanda, pois, Bolanda vai un pouco máis aló no mundo infantil, e saca o zapateiro no bosque, que ten unha imaxe que lembrame un pouco aquelas películas dos finais dos 80, todos os perros van al cielo, todas aqueles, como se chamaba? Bueno, ahora non me acordarei, despois busco, pero ten esta imaxe así, Don Bluth chamábase o creador, e ten así como, aparte do debuxo que é de Antía Barba, ten esa imaxe así como de debuxo clásico
ben feito, ben... A mí gustame. A min tamén me gusta. É outro xeito, quizáis non tan moderno. Efectivamente, non o que acostuma a ser a ilustración moderna. Pero a min gustame moito, é como un regreso, aparte con algo tan tradicional como o oficio dos zapatos, non? Pois o zapateiro no bosque, de Bolanda, bueno, realmente de María José Gulín e de Antía Barba, editado por Bolanda. A estancia de Úrsula Heydt nun sanatorio tratando unha depresión, unha biografía, un diario da escritora deses 2 meses, como ela di, diario dun encontro ca vida, e os domingos un croissant de Alvarellos Editora. E se queredes percorrer pois toda a marxe do lendario río Ulla, un viaxe dende a Ulloa a Ría da Arousa, pois isto ven da man de Xurdir, e os autores eran Enrique Neira e Miguel Seoane. Miguel Seoane. Xa vedes, 3 recomendacións que pagan moito a pena. Non vou volver sacar o dos peinados top model. Non, pero este creo que vas volver a botarlle un ollo. A ver sí. A ver se buscamos carril por aí, a ver se aparece un... A ver, unha vez que chegas a Vila García queda ao lado, tampouco é tan difícil ir dun lado a outro. Ata vindeira semana. Hoxe no programa estamos a falar deste libro, de Piñeiro a Super Piñeiro, que é unha fotobiografía de toda a vida deste home, por eso está connosco aquí. Faime especial ilusión esta entrevista. E a min, que me fagas ti, é dicir, especialmente. E que ti esteas deixando de lado, ás veces, vou ser sincero, ás veces, respostas aprendidas ou que estés deixando de lado e estés realmente como eres ti tomando un café, eu agradezocho moito neste momento. É que non vou, son así, para ben ou para mal, e ti sábelo que incluso para mal ás veces, agora xa non teño aquel pronto, aquel xenio... Imos perdendo cos anos. Sí, que vamos perdendo, adiós gracias, adiós gracias, e que os que me tuvestes que aguantar, eu non sei como ainda me falades, pero bueno, é importante espirse de cando en vez neste tipo de cousas, senón vir aquí a vender o libro e a contar 4 cousas así que tras preparadas. Eu decía ao principio, non traigo nada preparado, nada, absoluta, falamos do que queiras. Mellor, claro. Mellor. Antes de contar a anécdota que la tan boa de Aupa Depor en Estados Unidos, eu dicía, e podía parecer pretencioso ao principio da entrevista, de que se soltabas a Piñeiro en calquera punto de Galicia era recoñecido, e dicía, estoume acotando, porque o certo que acabas de vir de México e non fuches a México simplemente de vacación, sino que fuches a facer un encontro con moitos galegos que estaban ali e moitos rapaces e rapazas que medraron contigo, que eso parece moi importante, pero igual de importante me parece que na pasada feira de San Jordi o teu libro estaba na feira de San Jordi. Estaba na feira de San Jordi, despois é importante, hombre, teño que decir que a vicepresidenta do goberno catalán, Joana Ortega, ten o meu libro, non? Entregoullo Manuel Carrete, que é o presidente do Centro Galego de Barcelona, e ela moi cariñosa, pois, acolleuno, mandoume, por suposto, un agradecemento e tal, e digo, mira, que detalle dunha vicepresidenta do goberno catalán, non? Porque lle parecía, bueno, pois, estupendo que un galego pois, fose a Barcelona a presentar o seu libro e estivera pois, nun dos stands do Día do Libro, do Día de San Jordi. E é verdade o que dis, é dicir, aí a outra Galicia que está espallada polo mundo e que é importante coñecela. Eu gallá tivera tempo e moitas posibilidades para ir a todos os sitios. Fuches a Radiotaxi? Por supostísimo. É que non sabedes o que é Radiotaxi en Cataluña. Sí, agora non sei moi ben como está, porque o comprou non sei que outra emisora, un grupo moi potente, pero sigue sendo, é dicir, era unha das emisoras máis escoitadas con diferencia en Cataluña. Por ali pasa todo o mundo. Ali pasou desde Ricky Martin, Alejandro Sanz, calquera que te podas imaginar, Julio Iglesias, por suposto, tal, pasou por radio e teletaxi. É dicir, e eu pasei, por suposto, fixeron unha entrevista Manolo Valdés ali, cariñosísima, e estupenda, e claro, sabes que te están escoitando miles de galegos e non galegos que están en Cataluña, non? E ali puxeron as miñas músicas, seguen as poñendo, por suposto, e eso é, vamos, a visita é obrigada. Na visita a Cataluña, sí. Contanos o de Aupa Depor, que outra das historias que podes atopar neste libro. Estamos falando da vida de Xosé Manuel Piñeiro e
Supermartes é un capítulo moi importante, acompáñenos co que Importantísimo tamén. rachaches cas audiencias nas tardes da Galega tamén, Bamboleo tamén é un proxecto actual, Luar, son cousas xa máis... Pero o libro é moito máis ca iso, é a vida de alguén. É un anecdotario tamén, sí. Entón, se falamos dos galegos no exterior, teño que falar daquela visita do ano 2000, en que foi un ano, fíxate, eu que normalmente non é que non sea amigo de premios, sino que ademais non quero nunca que me postulen para nada, nin que me nominen para nada. Ti foras galego dun mes claro, de pero xaneiro. foi nese ano tamén, é dicir, foi un ano moi importante, o grupo El Correo pois distinguiume con eso tan importante, con ese premio tan importante de galego do mes de xaneiro. E foi un ano en que de repente recibo unha chamada de Estados Unidos, eso, que me queren dar o premio a UPA Depor USA. Eu que tiro máis ben para baixo, máis ben para o sur, vivo en Vigo, como todo o mundo sabe, eu xo dixen, e tal. Xero, non, isto é un cariño grande que che temos e queremos que veñas, e a verdade é que tamén, igual que en México, a Corpo de Rei foi fantástico, foi unha estancia maravillosa, portáronse divinamente, e ali eu teño como ouro en pano, é un deses premios que é Premio a UPA Depor USA, visita aos Estados Unidos de Norteamérica de Xosé Manuel Piñeiro. Despois este libro tamén é un percorrido por moita da xente coñecida que ti coñeces e coñeciches, dende Juan Pardo, Isabel Pantoja, Ana Quiro, que tanto queremos, ten un capítulo para ela especial. Ana Quiro, eu estaba facendo un parón neste momento, non por esquecerme de Ana, por Dios, porque é fundamental na miña vida, na miña carreira. Pero está esa parte como máis popular, e despois hai outra parte de outra serie de artistas que a moita xente lle pode chamar a atención, como por exemplo Dulce Pontes, non? A cantante de Madre Deus, hoxe en día... Querémonos moito... Dulce Pontes a cantante de Madre Deus? Non, esa era Teresa Salgueiro. No, pero é que son, vamos a ver, Dulce Pontes e Madre Deus, digamos que son dous referentes para a música galega, para a música portuguesa fantástica, e que Dulce Pontes é un encanto. Traballar con ela é unha maravilla, sempre me chega o plató, oh meu querido, sempre somos moi beixoqueiros e temos moi boa relación, eu admiro como, bueno, que é unha artista mundial, fantástica. E entón, hai xente eso, que traballar con ela e que chega a outros circuitos, a outros públicos, pois é maravilloso. Sin renunciar despois a xente máis popular, é dicir, eu creo que na combinación e na mestura está o acerto na vida, non? É que tamén os extremos vanse perdendo cos paso dos anos, Pois sí, igual sí. O de estar ou daqui, no meu caso sí, ou daqui ou daqui. Penso que... Que pereza. Que pereza ou dun lado ou do outro. Que hai unha gama no medio. Ten que haber, por Dios, eu sempre digo que a xuventude evidentemente ten que ser idealista, ten que quedar xente que aínda crea en ideais o que a moitos de nós xa nos parecen imposibles, non? Pero que é fundamental que este alguén aí tocándonos as conciencias, porque senón morremos ao caxato, que diría meu pai, non? Estaba a buscar unha foto que me gusta moito tamén por ese momento de realidade que ten este libro. Aquí está. Con Dolores Bouzón. Con Dolores Bouzón, claro, é que Dolores Bouzón tiña que aparecer neste libro, a primeira cara que apareceu en Televisión de Galicia. Pero esquecida, quizáis. Pois posiblemente. Era unha muller fantástica. Fantástica. Lola Corazón, Dolores Bouzón. Foi un personaxe neste momento. É maravillosa, que mira o tocado que levaba aí de castañas ou de non sei que na cabeza, eu que sei o que se puxo. Cada vez que viño ao Supermartes era unha alegría. Eu Lola queríalle, querolle moito, por todo o que representou, é dicir, a primeira cara que aparece en Televisión de Galicia, pero despois a cara máis divertida, unha profesional como a copa dun pino, por suposto. Moderna. Sen ser algo impostado. Nada, non. Era ela así, entón tiña que estar no libro, por suposto que tiña que estar. Hombre, faltará moita xente, Carlos, evidentemente, pero hai moitos amigos que colaboraron no prólogo e que aparecen aí, non? Que prologaron o libro. O prólogo, casi como 20 persoas, me parece que son. O prólogo deste libro é moi chulo. É moi chulo porque non é un prólogo ao uso, son como mini prólogos, e claro, neste prólogo podemos atopar desde Gale Haber, que tiña que estar, lóxicamente, Carlos Blanco, María Doceo, Sergio Dalma, María Castro, a Isabel Blanco, Galloso, Margarita Ledo, o Carrabouxo, Lucía Pérez, Susana Seivane, Uxía, Roberto Vilar, Paco Lodeiro, Juan Pardo, sí. O sea,
Moita xente, claro, e xente moi dispar, pero que formaron parte da miña vida, ou que forman parte da miña vida, eu que sei, pois Margarita Ledo tiña que estar, porque é unha señora que eu admiro tanto, que quero tanto, que me parece tan interesante, e coñecímonos en París, ademais, e foi maravillosa aquela estancia en París, porque claro, Margarita ten un punto importantísimo como profesora, como magíster, como cineasta, pilares da cultura pero de galega, repente claro. eu descubrín unha Margarita Ledo divertidísima, o sea, e de repente vámonos a un karaoke parisino, donde o karaoke en vez de ser con música enlatada é un señor que toca o acordeón, resido por dúas señoras casi centenarias, danche o papel cas letras das cancións de Rien de Rien ou as cancións de Edith Piaf, e en vez de aplaudir como é no baixo dun edificio, os franceses para iso tal, ás 10 da noite non podes facer ruido, non se aplaudía así, facíase así. En serio? Tal. Claro, e entón isto, bueno, pois isto vivino todo con Margarita e a verdade é que, bueno, pois con Carlos Blanco, que con Carlos eu que tivemos moitos rifirrafes, porque el nos seus espectáculos sempre me daba moitísima brasa, e eu ás veces non entendía aquelo e reencontrámonos, eu sempre o admirei moitísimo a nivel profesional, moitísimo, pero somos amigos, é dicir, e despois xente de toda a vida. Carlos Blanco dabache estopa nos seus espectáculos, pero eu estou a lembrar agora que Blanca Riestra, que foi directora dos Instituto Cervantes hoxe en día, non sei en que parte do mundo, pero no seu primeiro libro aparecías ti. Era fantástica, e eu ademais publiquei nun algún sitio, me imagino que lle chegaría, non? Porque ponía, isto é peor que pasar unha tarde enteira con Super Piñeiro, e eu lle puña algo así como Blanca, ti non sabes o bonito, o interesante, o divertido que pode ser pasar unha tarde comigo. Sabes? É dicir, no mellor dos sentidos, porque aquela seguramente Blanca, como moita xente... Buscaba unha imaxe xa preconcebida. Efectivamente, de repente tú sabes que aquel muñeco, aquel Super Piñeiro que aparecía todos os martes na tele, creaba moitas filias e moitas fobias, é dicir, había xente que te adoraba, e era adoración, e xente que non te podía ver nin en pintura. É dicir, bueno, isto tamén é unha cousa da televisión e tela que asumir. É dicir, é así. Pola tele a xente pode opinar. Efectivamente, pode opinar e ten que ser así. Eu únicamente entraba ao trapo cando creía que non se era xusto comigo. É dicir, tú podes criticar o meu traballo, o programa que fago, gustache non che gusta. Ora, o que non consentía é que, joder, en algunha ocasión alguén me tildou de machista, ademais por un equívoco dunha suposta caravana de mulleres, non sei que tal, e ademais foi unha agrupación de mulleres, e entón aí tuven que sair ao pau decir, vamos, si algo non son, é iso. Tuven tamén a sorte de que xente de Ourense que me coñece de sobra, asociacións de mulleres feministas e tal, saíron inmediatamente dicindo, estades completamente equivocado, non sabedes o que estades dicindo. Desas ainda estou esperando que me pidan perdón, porque eu creo que hai xente, algunha, moi pouquiña, que ten que saber pedir disculpas cando meten tantísimo a pata. E que ben se sinte un cando di, pois mira, equivoqueime, decir, xudguei moi mal a esta persoa e tal. Eso, e unha vez que, claro, ocurreseme decir no supermarket, bueno, xa está todo preparado, temos todo preparado, unha ración de azafatas, claro, maldita unha ración de azafatas, claro. Eu decía o da Zofaifa, díxelo con todo o cariño do mundo, eran miñas amigas, vamos, teño un respeto persoal e profesional, como non vos podeis imaginar, de feito, eu non quería azafatas floreros, sempre pedía que falasen, que puxesen nome, que puxesen un micro e tal, pero enseguida alguén escribiu dicindo, as únicas racións que hai son de pulpo, non de azafatas tal. E eu lín eso no programa, pedín disculpas, dixen, ollo, porque o dixen, e cando metes a pata hai que saber pedir disculpas. Eu agardo que esta conversa de hoxe servira de aperitivo para que a xente vira o que hai detrás, non? Detrás de Super Piñeiro, e que algúns levamos moitos anos sabendo como é a realidade, e que un home que lle encanta ler, ir ao cine, a música, andar en bicicleta, conversar. O que máis me gusta no mundo é isto, paliquear, con cámaras ou sen cámaras. Pasear, que levas unha vida moi tranquila, absolutamente tranquila, e moito deso está neste libro. Pois sí. Neste libro. Entón, o de hoxe foi un aperitivo, agora poden levar a Piñeiro para a súa casa forever.
Ainda tiñamos para facer 2, 3, 4... 7 programas máis, pero a tele ten o tempo que ten, eu agradezo... Te queixes, No, por Dios, isto é un auténtico luxo. Que na tele local é o que ten, que... No, nin local, nin autonómica, nin nacional. Dedícanche 5 minutos e aire, o sea, moitísimas gracias. Cando volves? Cando queiras. Bueno, E falamos do pasar... divino e do humano. Claro, que ahora que... No Bran, podemos, se non sacaches nada novo, podemos vir no Bran tamén para poñer no MP3 o CD e estar lendo na praia. Pareceme estupendo. Bueno, pues quedamos así, non? De cara ao Bran. Carliños, que te quero. Moitas grazas, eu a ti tamén. Descubran a Super Piñeiro, a Xosé Manuel Piñeiro, a Piñeiro, o de verdade, a Pi. Está todo neste libro, un libro feito a peito descuberto, con moitas fotografías, un libro moi amable, moi fácil, é moi doado de ler, en galego, que é moi importante, a literatura galega é moi ampla. Este libro forma parte da nosa literatura. Xa saben, de Piñeiro a Super Piñeiro, poden atopar nas librarías e ten tamén de agasallo un CD inédito. Vémonos no vindeiro Santiago Sí, estamos en Correo Televisión, sexan moi felices.